O trato co cliente e a loxística que implica traballar nun supermercado foron os eixos deste obradoiro de emprego impulsado pola Mancomunidade do Salnés. 24 mozos e mozas desempregados formáronse estes días nesta acción formativa de caixeiros e repoñedores, un sector cunha alta demanda de traballadores. Moitas persoas queren seguir formándose e queren seguir collendo aptitudes para poder ter emprego, nunha palabra, porque ao final é o fin de que o busca a xente, no? Entonces, si notamos de que indudablemente isto lles pode un poquiño axudar e logo coas prácticas consiguintes que van a facer despois deste curso, pois indudablemente eles móstranse para que as empresas indudablemente que teñen necesidade de persoal, pois podan contratalos. De aí a importancia das aptitudes persoais á hora de aprender a tratar co cliente. Indudablemente en este tipo de cursos sempre intentas, sobre todo, potenciar as habilidades que eles poidan desarrollar, a asertividade, a empatía, o trato co cliente, a escoita activa, no? Que pensamos que son os temas importantes que se deben desenvolver para unha boa atención ao público. A parte teórica de 50 horas impartida na Casa da Cultura de Ribadumia xa contou cunha simulación práctica. Agora farán 80 horas de prácticas reais en supermercados. La semana que viene comenzarán prácticas en distintas empresas de distribución alimentaria de la comarca. Estamos en contacto y, bueno, firmando convenios de colaboración con Vegalsa, con Froiz, con Alcampo, con Lidl, con entidades de alimentación, un poco para que puedan poner en práctica todos los conocimientos y todas las habilidades adquiridas en este curso. La inserción es alta, la necesidad de perfiles es alta. O alumnado que participou nesta acción formativa, que acadou xa a súa sexta edición, amósase satisfeito coa aprendizaxe. En este curso estuvimos aprendiendo cómo tratar con los clientes. Estuvimos también haciendo muchísimas exposiciones para saber trabajar en grupo, cómo tratar diferentes situaciones que se pueden presentar en un supermercado para, pues, solucionar problemas y, pues, la verdad yo lo valoro bastante bien porque el día de hoy se presentan muchísimos problemas y, pues, está bien, ¿no?, tener herramientas para poder solucionarlos. Neste curso rexistráronse 50 solicitudes, das que 24 finalmente obtiveron praza. Algo semellante aconteceu tamén na selección do alumnado que formará parte do novo curso de carnicería que a Mancomunidade está organizando para arrancar no mes de maio.